¿Cuáles preguntas? A ver si se nos traen un micro. Eso no, bueno, intenta de... Sí, sí. Sí. No vivimos. Dentro, sí, funciona ben. Entonces, no teu discurso, a mí se me complicou algo a historia, porque decías que algo da memoria histórica era, vamos, que non había discusión, que non había nada que discutir, que era unha cousa sin sentido falar de si volver á memoria. Porque a memoria vive con nós, ¿no? Está aí. Esa memoria témola todos. Estará oculta, estará bloqueada, non sei, a terminoloxía empregas ti moito mellor que a min. Pero está con nós. Ila buscar é casi esquecela de verdad, ¿no? Porque despois empalmo isto co segredo da familia, dis que todas as familias teñen un segredo, ¿no? Entón, si todos os galegos temos o segredo da Guerra Civil, ¿no? Poñamos, ¿no? Teórico, entón vivimos con eso. E somos eso precisamente porque vimos desa memoria. Entón, ir a buscar pois é un despropósito. E xa empalmo para finalizar coa primeira que che escoitei, nada máis sentarme na sala, que os filósofos non gozamos, non? Entón, claro, eu prefiro ser un híbrido. Gracias. Bueno, comenzo polo último. Ainda que só sexa porque a verdade se establece retroactivamente no aprecu segundo Lacan. O filósofo como suxeito goza sí ou sí. Bueno, o goce non é algo tan maravilloso. Eu pretendía distinguir goce e prazer. Digamos, o prazer é unha satisfacción que coñece o límite. O obxectivo do principio de prazer, o obxectivo fundamental, é de que o prazer dure. E para que o prazer dure, temos que limitálo. É dicir, o principio do prazer está a servicio do que o prazer dure limitando. O máis alá do principio do prazer é o goce en Lacan. É dicir, o termo de goce en Lacan é a maneira que ela topa de unificar satisfacción e pulsión de morte, ¿no? Entón, o goce é precisamente iso que non se pode renunciar, pero que fai mal. O filósofo como suxeito goza, ten prazer co que ten goza do que goza, non do outra cousa, ten o seu fantasma sexual privilexiado, homosexual, heterosexual ou transexual, ben, como recordo agora unhas palabras de Rousseau en as Confesións, se refería a un recordo infantil donde él vira a unha muller vestida de amazona con unha fusta na man. As palabras de Rousseau nas Confesións son como unha imaxe infantil quedou tan indeleblemente gravada e condicionou toda a súa vida erótica posterior nun sentido contrario ao que sería o natural, di Rousseau. De que está falando o Rousseau, o filósofo Rousseau? Está falando de un goce masoquista que organiza a súa sexualidade de modo permanente en base a unha marca infantil. Son as Confesións de Rousseau, non é unha deducción, é o que el di. O filósofo Rousseau, o filósofo Rousseau
goza de que unha muller confusta ou de pensalo, polo menos, o castiga. É dicir, eu non dicen que os filósofos non gozan. Pero, sin embargo, que di Rousseau como filósofo? É un bo exemplo. Rousseau di a civilización corrompe o suxeito. Rousseau cree no mito do bon salvaxe. Un nace puro, un sin memoria, e a civilización o corrompe. Non pode haber filósofo máis antifreudiano que Rousseau. Si Rousseau di o home é bo por natureza, Freud di o primario é o goce, o primario é a agresividade. É dicir, o primario é o goce non regulado pola cultura, o primario é o goce, non a civilización. E o problema da civilización é que a renuncia ao gozo nunca é total, nunca se cede o goce completamente á cultura. Isto ten un proceso que é o proceso da xénese da conciencia moral no ser humano. É unha cuestión ética fundamental. O neno, inicialmente, só renuncia ao que os adultos e a sociedade xuzga malo pola presencia prohibitiva do outro. Só pola presencia real. Isto calqueira que este en contacto con nenos pequenos sabe. Un lle di a un neno pequeno non pintes a parede e no momento o neno queda quieto. Un se dá a volta e o neno sigue dándolle. Entonces, o primario é a satisfacción. Por que iba a renunciar o neno a cousas que proporcionan prazer? Por que? Nun segundo momento, o neno interioriza a prohibición e en ese momento donde realmente podemos falar da constitución da conciencia moral. É dicir, o neno xa non pinta, aínda que non este diante o pai ou a nai, porque, de algún modo, se interiorizou e o está na cabeza e se fai vixiar por si mesmo. E di, non o fago porque está mal. Esa é a interiorización da lei. Pero, a renuncia aos goces primarios, a agresividade en primeiro lugar, frente á cultura, nunca é plena, nunca é total. É dicir, sempre hai un resto de goce non asimilable no discurso e na cultura. Por iso, a utopía educativa, calqueira utopía educativa que pense que unha educación totalmente nova e diferente eliminará a agresividade, as guerras, etc., está condenada ao fracaso. Por que? Porque hai un resto en cada un de nós que non sacrificamos a civilización e a cultura. E porque o primario no ser humano non é precisamente o bon salvase. O primario é o mal salvase. Entonces, vemos, me gusta moito que o exemplo, porque realmente nos permite facer oposición. Poñer Freud frente a Rousseau, Rousseau frente a Freud. Que paradoxa descubre Freud un paso máis alá? Que canto máis se sacrifica o goce ao ideal, cantos máis rígido son os principios morais dun suxeito, máis culpabilidade ten. É dicir, que a culpabilidade é un afecto propio dos inocentes. Os auténticos culpables rara vez se sinten culpables. Os psicópatas non se sinten culpables. En cambio, persoas de grande rectitude moral sufren moito máis de culpabilidade. Isto é tan extraño que a Igrexa, que acumula así séculos e séculos de sabiduría sobre o ser humano, non hai que quitarllos,
non hai que quitarlles, un pode estar en contra de moitas cousas, pero non hai que quitarlles esa sabedoría. Tuvo que inventar ao demo para demostrar que a culpabilidade fora maior nos xustos. Entonces, ese mecanismo infernal supón que ali donde se exixe o sacrificio do goce é donde o goce se acumula baixo a forma do goce da renuncia, da autopunición, dos remordimentos, do sadismo sobre un mesmo. Entonces, o problema é que os ideales sirven para civilizar o goce, en certa medida, e ao mesmo tempo esclavizan o suxeito. Por iso, eu, que fixen toda a miña exposición falando do cambio no estatuto de ideal, e rescato unha certa función civilizadora dos ideales, tamén hai que ter en conta que pode haber unha relación absolutamente neurótica cos ideales. Por exemplo, un pode loitar pola causa máis xusta dun modo masoquista, non do lado do millor, sino dun lado de sacrificial absurdo. Entonces, polo tanto, os filósofos gozan cada un do seu, pero logo filosofan. E algúns creen que o que pensan do real coincide co real. Bueno, hai diferentes teorías da verdade na filosofía. Por adecuación, as teorías lóxicas, etc. Pero en calqueira caso, sempre a búsqueda é a da verdade. Que ocurre? Que a verdade sempre está dentro do rexistro do universal, en certa medida. Se falamos de canon, digamos, obra de tal modo que ao mesmo tempo pudera ser o principio dunha legislación universal. Aparte de que é atroz, ¿no? Si un, por eso Lacan fala de Kant con Sade, porque para Kant todos os afectos son patolóxicos. Para Kant o que hai que postular é unha lei acéfala pura e se sitúa a un nivel casi fora do humano por unha razón, porque elimina o seto da reflexión. Elimina exactamente a cuestión do goce. Por eso a ética de Kant é unha ética vacía. Kant no dice non te acuestes con mamá. Hai un obxecto prohibido, non di iso. Di, actúa de tal maneira que sempre e ao mesmo tempo. Bueno, polo tanto, é un imperativo atroz que fai que se realice máis ben como sabe. Por eso, se un tivera que decir algo de Kant, claro que goza. Goza de seguir o imperativo categórico. Pero un momento. Se goza moito de seguilo, entonces ao incumple. Sí? Por que? A condición de cumplilo é de que non haxa afecto con tu comitante. Porque se un se satisface moito de seguilo, xa non o sigue. Ben. Aristóteles, o ben e a virtude coincide. Si un coñece realmente o ben, non pode facer outra cousa que seguilo. Vaya por Dios. Estamos todo o día seguindo cousas que pensamos que non deberíamos seguir, actuando contra o noso propio ben. Que ocurre? Que o filósofo, por suposto, goza. E non podemos, tal vez, o seu modo de goce pode ser un tanto independente da filosofía que produce. Pero ás veces non tanto.
Tal vez a virtude aristotélica non está tan lonxe do suxeito Aristóteles e o sadismo kantiano do suxeito Kant. Por suposto, o cinismo de Antístenes era perfectamente ubicable na vida de Antístenes. Entonces, ao final, tamén o filósofo é falado pola súa propia teoría sen sabelo. E a súa memoria tamén remite a un goce opaco para sí mesmo. Por iso, Lacan vai tomar como paradigma o cógito cartesiano para invertilo. Lacan, frente a Descartes, que dice donde pienso logo soy, va a decir donde penso non son e son donde non penso. É dicir, vai opoñer pensamento e ser. De que maneira? Da maneira de que eu intentaba reflexionar antes, de que precisamente o pensamento, un bo pensamento, está ao servicio de evitar sempre o real. E o real, sobre todo, do goce íntimo ignorado por nós mesmos. Entonces, se o ser fundamental, o que permanece, o que non varía, é o ser de goce dun suxeito, de alguna maneira, pensar e ser están en oposición. De alguna maneira, para ser, como Marlon Brando en el último tango, para ser, ser de goce, habería que non pensar. Esta son as paradoxas que introduce a psicanálise na filosofía. Descentrando o suxeito, dicindo o suxeito non é o suxeito da conciencia. O suxeito é pensado pola súa conciencia para manter a raya o seu modo de goce. Entonces, Nietzsche decía, para vivir fai falta esquecer. O que Nietzsche non podía decir é que un só pode esquecer aquilo no que non está implicado do modo máis íntimo, profundo, polo seu goce. E que o trauma non pode esquecerse. E que a única maneira, como dicía antes, de producir un esquecemento é a través da revelación diso que está aí sin saber. Vamos a ver, para alguén que inaugura, por decirlo así, a posmodernidade, como é Nietzsche, non? Deus morreu, non hai feitos, solo interpretacións, non? Nietzsche, o inaugurador da posmodernidade, todos os discursos posmodernos teñen a súa orixe en Nietzsche. Para alguén que se sitúa, que dá orixe ao relativismo, en realidad o avanzado da hipermodernidade, pode decir para vivir fai falta esquecer, ou un pode prescindir da memoria, ou un pode prescindir das determinacións. Outros dirán a sociedade líquida, a morte dos grandes relatos, o pensamento débil. Un pode... Sí, pero... Bueno, tal vez che estuvo entendendo... Ben... Si cura o trauma, non era un trauma. Era un traspés. Bueno, un pouco era, sí. Pero, vamos ver, hai formas xeniais de tratar a tolemia. Nietzsche, como Joyce ou como outros, a
trataron de maneira magistral, ¿no? Como Wittgenstein tamén, pero eso non quere decir, vamos a ver, eso simplemente quere decir que a veces a psicose se liga a unha posibilidad creadora, se hai talento, excepcional. Por que? Porque o psicótico é máis libre que o neurótico. Precisamente porque o psicótico non está determinado tanto pola memoria, pode inventar. Pode inventar o seu delirio. Un delirio non remite á memoria. É unha creación por fora da memoria. Non remite aos antecedentes. Entón, o psicótico pode crear un delirio, pode crear unha obra artística, filosófica, literaria, ás veces xenial, se o talento acompaña, ¿no? Pero estou de acordo. A memoria, efectivamente, como ti decías, vive con nós. Non fai falta ir a buscala, porque está aí. Pero podíamos decir, hai memoria que incomoda, memoria que non incomoda. A memoria que incomoda é a que caeu baixo o efecto da represión. A memoria que realmente incomoda é ese saber que existe en nós, pero do que non queremos saber, e que supón un esforzo activo de descoñecemento. Ese descoñecemento fracasa sempre, porque represión e retorno do reprimido son unha e a mesma cousa. Non hai represión sin retorno, e o retorno do reprimido chámase síntoma, e o síntoma implica sofrimento. Entonces, un pode olvidar en realidad o que non reprimiu. Isto parece contradictorio. É dicir, un realmente o que pode olvidar é o que non olvidou. O que non olvidou no sentido da represión. Eso é o que pode olvidar. O reprimido non é olvidable. Este é o descubrimento freudiano, ¿no? O fundamental. A represión funda o inconsciente. E o inconsciente é unha memoria. Unha memoria que padecemos, non que disfrutamos. Unha memoria, por eso é mellor aclarala, para facer con iso algo diferente que padecelo. Do mesmo modo que a memoria histórica permite facer con iso outra cousa. Permite a dignidade. Permite que non haxa unha segunda morte. Non? A mí interesa moito o concepto de capitalismo pulsional. En conexión con isto, quería preguntarte como consideras que os partidos de esquerda desde hai relativamente poucos anos introduzan nos seus eslóganes, no seu programa, o patriarcado como algo a combater, non? Porque eu opino que o patriarcado se está vendo abolido justamente polo capitalismo serodio, por ese capitalismo pulsional. Non digo machismo, digo o patriarcado como concepto antropolóxico. En conexión con isto, incluso, xa non relativamente poucos anos, sino agora mesmo, hai un ano ou algo ou pouco máis, algún autor ou autora fala de heteropatriarcado, tamén un sentido pexorativo, non? Entón, ata que punto pensas, que opinas sobre esta criminalización da heterosexualidade? A trivialización da heterosexualidade. Criminalización. Entendín trivialización. Sí, vamos a ver. Eu creo que o primeiro que habería que dicir é que na caída do pai
ten unha gran responsabilidade a psicanálise mesma. É dicir, a psicanálise desde Freud foi que en primeiro puso en primeiro plano a inconsistencia do pai e, por decirlo así, a diferencia enorme entre o pai e a súa función. Un pai nunca está á altura do pai. E aquí que logo matizarei. Por que un pai nunca está á altura do pai? Porque se o pai fora totalmente eficaz na labor de constitución do supereu e de civilización do goce, non habría resto. En realidad, o pai é un efecto de linguaxe. O pai do Edipo, que normalmente se presenta imaxinarizado cando se fala da psicanálise, non? O neno que desexa a nai, teme que o pai o castre por iso, bueno, eso é unha imaxinarización absoluta. Cando falamos da función paterna e da castración, hai que decir, sobre todo despois con Lacan, que esta é unha función da linguaxe mesma, como eu dicía antes. O goce pleno non está permitido para quen fala. Polo tanto, polo mesmo feito de estar na linguaxe, se introduce a función paterna e de castración. Lacan vai a tomar o Edipo freudiano e o vai a matematizar, vai facer un matema. Vai decir que o nome do pai é todo aquilo que permite metaforizar o desexo materno. Vamos a ver, o desexo materno é un desexo previo á introducción ou non do nome do pai. E non remite a unha personaxe imaxinaria, porque senón estaríamos na cuestión calqueira que non teña o pai ao lado, entonces non funciona a metáfora paterna. Isto non é así. Para que a metáfora paterna funcione, simplemente preciso que a nai teña un desexo máis alá do propio fillo. Un terceiro. Que desexe algo máis que o propio fillo. Que o fillo non sexa todo para ela. Que non obture todo o campo do desexo. Que non sexa solo nai. E aquí entramos noutra cuestión. Muller e nai non son o mesmo. Non se recubren. E o primeiro en dicilo foi a psicanálise. Esa psicanálise moitas veces criticada por patriarcal, falocentrista e todo isto, foi quen dixo primeiro que muller e nai non se recubren e que a maternidade non recubre o campo da feminidade. Ben. Polo tanto, o primeiro en cuestionar ao pai foi Freud, contribuindo ao declive, en certa medida, da función paterna na civilización. É verdad? Cando falamos do declive da función paterna, estamos falando tamén do declive dos grandes discursos, todos basados na autoridade do universal. Que ocorre? Que tampouco o destino exactamente así, porque ao final a función paterna en Lacan é a función que permite anudar un desexo de lei. E calqueira función que anude significante e goce cumple a función do nome do pai. Polo tanto, se pasa do monoteísmo do pai ao politeísmo da súa función con Lacan, especialmente con Lacan da última enseñanza. É dicir, que todo aquilo que abroche, sentido e goce, pode cumplir esa función. E isto é fundamental para a clínica, non tanto para, tal vez, a reflexión que estamos facendo aquí, porque permite moitas salidas clínicas en moitos pacientes. Pero non deixa de ser verdad que a figura do pai, do normativo, está no capitalismo serodio, como diste, bastante caído. Isto pode explicar que as patoloxías emerxentes son as patoloxías que antes, eu falei das patoloxías do acto,
das adicións, das toxicomanías, da anorexia, da bulimia. Patoloxías máis vinculadas ao narcisismo son as patoloxías que vemos actualmente. Estos síntomas son síntomas máis primarios, máis preedípicos, máis vinculados ao supereu materno. É dicir, as patoloxías actuales son máis vinculadas ao supereu materno que o pai. As patoloxías do pai eran patoloxías máis vinculadas á interdición, á norma, por eso os síntomas obsesivos, por eso os conflitos entre pulsión e lei. Os síntomas actuales son síntomas máis de relación directa ao sexo sin mediación. Son síntomas de dificultade do destete e que non se me entenda no sentido literal. Entonces, por iso, a sociedade actual e o suxeito actual, o suxeito hipermoderno, o suxeito do discurso capitalista, é un suxeito narcisista. Porque o narcisismo primario é o narcisismo do neno, isto está en Freud, hai que ler Introducción ao Narcisismo, o neno adorado que todavía cree na omnipotencia e na ausencia de límite. E son os nosos nenos de hoxendía. Os nenos da omnipotencia, da ausencia de límite na satisfacción. Entonces, tampouco non hai máis mundo que o que nos toca vivir, pero hai que saber que cando un toca o pai, eso tamén ten consecuencias. Algúnas tendencias do movemento feminista, por exemplo, na súa crítica radical ao falocentrismo, é o caso, por exemplo, dos estudios de xénero de moitas universidades americanas, donde hai un empuxe ao lesbianismo activo, non? Como unha crítica radical do falocentrismo. Donde, digamos, a heterosexualidade sería xa un acto vinculado ao patriarcado. Nesa crítica radical ao falocentrismo, si se pensa que a única opción válida para unha muller feminista é o lesbianismo, se entra tamén nunha dinámica peculiar. Evidentemente, pode ser heterosexual, homosexual, lesbiana, en función do seu propio goce. Pero aquí estamos falando de unha adscripción ideolóxica a unha posición de goce. Entonces, eu, frente a eso, teño unha posición que é facer pensar, e é un debate tamén a poñer en marcha, como as políticas de igualdade producen a veces un efecto paradóxico. Varios. Por un lado, que a igualdade se realice baixo o modelo masculino, moitas veces. É dicir, que o todos iguales sería equivalente a todos homens. E hai que saber que a bioloxía non é destiño, que Lacan explicou moi ben no seu seminario 20, mediante as fórmulas da sexuación, que un pode situarse no lado home ou no lado muller susceptivamente, independentemente do seu sexo biolóxico, que non é unha cuestión orgánica. Ben, sí, o todos iguales se realiza baixo o modelo masculino, entonces a muller se sitúa baixo a lógica do ter, baixo a lógica do propietario, que é a lógica típicamente masculina. Por eso os homens, en xeral, teñen menos carrase, porque están moito máis vinculados ao ter, e a angustia de castración é moito maior nos homens. Si se vinculan a esa lógica, a muller que ten pode abocarse
ao réximen de ter baixo a forma da maternidade. É unha queixa habitual, cada vez se escoita máis, moitas mulleres din, non quedan homes. E, frente ao fracaso na dimensión amorosa, reservan como amor privilexiado o amor polos fillos. Ou ben, as parellas mismas como fillos a educar. As que lle teñen que ensinar a boa maneira de gozar, como teñen que facer. E estas nais hiperpedagóxicas, que, insisto, poden levar a relación de parella, esta relación, son mulleres que reservan o auténtico amor ante estas dificultades, non? No ámbito do heteropatriarcado que chamabas ti, o auténtico amor ao amor polos fillos e polos mortos. E hai efectos de retorno desto, nos os vemos na clínica, bastante insatisfactorios. É dicir, que a homologación ao modelo masculino, que a veces tamén chega, por exemplo, ás mulleres novas, non? Hai mulleres novas que salen baixo a consigna vamos a hombrear. Isto que quere dicir? Vamos facer o mismo que tradicionalmente facían eles, non? Aquí te pillo, aquí te mato, entrar ya que me pareza, ben, non teño nada que dicir a eso, pero esta posición a veces resulta máis forzada para a muller en canto as consecuencias susceptivas e xa nos indica algo cando se enuncia desta maneira, non? É dicir, cal é o problema? Que en realidad a igualdade se realice baixo o modelo unisex. Pero un modo unisex, ao final, falocentrista. E, ao final, cada un cos seus obxectos. E todos na ética do propietario. Que quedaría elidido desta maneira? O factor máis especificamente femenino. E o factor máis especificamente femenino é facer obxección ao universal. É dicir, os homens son todos iguales, xa se dicía de sempre, pero as mulleres son unha por unha. E son máis rebeldes ao impulso á uniformidade. Por eso, as grandes estructuras sociales baixo a lógica do masculino, sabemos cales son. O exército, a igrexa, todas estas institucións donde o deber, a obediencia ou todos a unha marcan a pauta, son institucións masculinas, aínda que haxa mulleres, aínda que entre mulleres no exército. A igrexa, que sabe máis desto, a igrexa católica, dice non, mulleres non. Porque mulleres non vai en contra de todos a unha. No fondo hai sabiduría, sabe que unha muller descompleta sempre. Por eso sería moi desexable a introdución do femenino en política. E a introdución do femenino en política non se basa exclusivamente en cuotas. Porque poden ser homes, digo exclusivamente. Cando Fraga dixo Margaret Thatcher é o primeiro home do Reino Unido, eu lle dou a razón. En poucas cousas lle dou a razón a Manuel Fraga, pero nesa sí. Entonces, ollo co imaginario social. O acto femenino en política sempre está máis próximo a Antígona, a que pon en cuestión o amo, a que sitúa a lei por encima da norma,
a do acto ético. O acto femenino en política é cando Celia Villalobos vota a favor do matrimonio homosexual contra o PP. É un acto, non digo que este sempre nesa posición, pero, digamos, o acto femenino é o que oseta a lógica do para todos, de para todos igual, a lógica do universal. Por eso está máis próxima ao non todo, a verdade, que sempre non toda, ao particular. Entonces, creo que hai que introducir todos estes elementos para unha auténtica reflexión sobre a cuestión da identidade femenina, da feminidade, da política feminista e non entrar en lugares que son alleos, me parece, a unha auténtica reflexión en profundidade sobre o fenómeno, ¿no? Entonces, a min cuestións como as que ti mencionas do heteropatriarcado me costa situálas nunha perspectiva. Vamos a ver, como definiría eu o heteropatriarcado dende a psicanálise? Como non todo, pero o non todo non hai que leválo ao imaginario do órgano. Si se leva aí non se entende nada. Bueno, habería moitas máis cousas tal vez para falar, pero é un tema que a mí me interesa. Escribín unha cousa que Paco San Pedro tuvo a ben publicar, está a punto, creo que, de sair, é o novo número da Trave de Ouro, onde algunhas destas reflexións están presentes, pero vai un pouco máis alá, vai tamén sobre a violencia de xénero e unha lectura psicanalítica da violencia de xénero, da dificultade do aloxamento do maltrato en algunhas mulleres, etc. Hola, o principio de todo, creo, da súa intervención anterior, creín entender algo que, dito por mí de maneira simple, como entendo eu, é que canto máis iguais, máis se discute. Sí, algo falou do eu, me gustaría que se estendera un pouco aí. E isto, si fago referencia dentro do contexto, por exemplo, dunha relación entre dúas persoas do mesmo sexo, unha relación convivencial ou de parella, total. ¿No? Entón, si eso é así, que razón ten? Gracias. Gracias. No me refería, por exemplo, unha parexa homosexual non ten por que discutir máis cunha heterosexual, ¿no? Non me refiero a semellanza imaginaria pura, ¿no? Non me refiro a que porque o outro orgánicamente, físicamente é como a min, que tampouco é como a min exactamente, ¿no? Eso permita pensar en unha maior rivalidade e agresividade. Estou pensando nesa vertente imaginaria, pero orientada simbólicamente, ¿no? Por eso poñía exemplos, ainda que sean un pouco banales, do Celta Deportivo, ou que non está presente o mismo que nun Celta Barcelona, ¿no? Vamos a ver. O eu non é un punto de partida no ser humano. Non nacemos con un eu. O ser humano nace sendo pouco humano. O ser humano, nun primeiro momento, máis ben é un conxunto de sensacións cenestésicas dispersas que non conforman unha unidade. O ser humano non se distingue a sí mesmo do peito coa mamanta. Hai unha indiferenciación inicial e hai unha dificultade para constituirse como eu. Como adquire esa sensación de eu?
a través do que Lacan denomina a fase do espello, que a través de contemplar a súa imaxe no espello, o espello pode ser tamén outra persoa, que lle devolve a súa imaxe comunificada e total, co cal alcanza unha unidade que inicialmente non ten, e máis ben unha promesa de unidade. Con esa imaxe no espello, o ser humano sempre mantén unha relación ambivalente, agresiva, porque ao mesmo tempo, como dixía antes, que me proporciona unha unidade que aínda non teño, e polo tanto hai un afecto de júbilo, de feito se un coloca a un neno de 6, 8, 10 meses diante dun espello, verá que manifesta unha sensación de júbilo, que ten que ver con ese adiantamento dunha sensación de unidade que todavía non ten. Pero o outro afecto correlativo á fase do espello é que frente a esa imaxe eu nunca serei máis que a mitad de min mesmo, e o mesmo que me proporciona a imaxe de algún modo me captura, me desprové dela. Por eso a tensión agresiva. Esa imaxe inicialmente que permite dotarnos dun corpo no plano imaginario, un corpo que non todos os nenos alcanzan. Por exemplo, algúns dos testimonios máis dramáticos da clínica infantil, da primeira infancia, por exemplo, se ven algúns nenos autistas de como non hai unha conciencia clara dos límites do corpo. Por exemplo, non poden distinguir os restos do corpo, os excrementos, do corpo mismo. Por eso a angustia que a veces acompaña as funcións excrementais e todo isto neste tipo de nenos. Esa idea, ese proceso de unificación que se chama eu imaginario, logo vai a ser completado por o outro, polo ideal do outro que antes avanzaba. De maneira que a imaxe que a mí me resultará adecuada será aquela que me faga amable aos ollos dos ideales interiorizados, aos ollos do outro. É dicir, o eu ideal será aquel que me faga ideal frente aos ideales interiorizados, ao ideal do eu. Isto que ocorre? Que ocorre con isto? Que sempre a nosa imaxe, en este sentido, unha cárcel. Vamos a ver, todos temos que dar unha imaxe. Este é o aspecto máis imaxinario da nosa realidade. Eu agora mesmo estou dando unha imaxe. Que ocorriría se de repente eu que intento dar esa imaxe, de transmitir algo, de facer participar algo, ocurrira algo en min ou exterior a min que crevara esa imaxe que intento dar? Aparecería angustia. Por eso a imaxe esclaviza, porque no momento en que calquera contingencia da realidade rompe esa imaxe, entonces retorna á desestruturación inicial, eso que a imaxe recubre. Retorna ao estado nativo do suxeito de desestruturación inicial. Por iso, a imaxe cada vez nos protexe, en certa medida, é unha hipoteca. É unha hipoteca porque podemos... Vou poñer un exemplo que se entenderá ben. Greta Garbo, a muller máis fermosa da súa época, non sei se de sempre, sostiña a súa vida en dar esa imaxe. No momento en que considerou pola bellez, polo declive normal, que non podía aparecer dando esa imaxe, que fixo? Recluíuse para sempre nun castelo ali en Suecia, e impediu ser fotografada, renunciou a toda a saída exterior porque xa non podía dar esa imaxe. Entonces a imaxe
nos dota dun eu e ao mesmo tempo nos escraviza. E se algo no real ven a crevar esa imaxe, entonces é angustia. Por eso é unha hipoteca. Por eso os ideais hipotecan, por eso a imaxe hipoteca. E por iso a agresividade maior aparece sempre que nos atopamos con alguén ou con unha situación que ten que ver co semellante. Porque o semellante, ese que nos dá o eu, implica a vez unha función de descoñecemento. E implica algo do tipo ou ti ou eu. Sempre hai unha relación mortífera, máis mortífera co semellante. Por iso, o pai é unha función pacificadora. Nos temos dous irmáns peleando entre sí. Pumba, pumba, pumba. Que é o que pacifica eso? O pai, a nai, bueno, unha función terceira, pero nun nivel de alteridade diferente, non o semellante. No semellante é a morte. É como este grabado de Goya, ¿no?, que están dous agarrotazos que parece prácticamente unha, bueno, un doble un do outro. As problemáticas do doble sempre están próximas a agresividade. Entonces, cal é a maneira de superar esa agresividade imaginaria a través do recurso a alteridade, a un terceiro simbólico? E estando, por suposto, advertidos de que a imaxe é un préstamo. Hai experiencias clínicas, a veces da vida cotidiana. Moita xente explica como ten dificultades para recoñecerse na súa imaxe ante o espello. Ou se se fixa moito na súa propia imaxe ante o espello, aparecen efectos de despersonalización, de imposibilidade de recoñecerse na propia imaxe. E non estou falando de psicóticos, estou falando dunha experiencia común. Isto ten que ver con que o yo, o eu, é unha función fundamentalmente de descoñecemento. E que o eu non é o suxeito. Vale, pois moitas gracias. Pechamos entón a sesión da mañá. Grazas.